ferramentas cos que traballamos no SIZ actualmente son principalmente dúas. Un xestor que nos permite, vía web, traballar con datos espaciais e que nos permite, ademais, que a xente participe aportando o seu coñecemento sobre eses datos espaciais. Por outro lado, temos algoritmos que o noso grupo ou outros grupos da universidade ou outras universidades cas que traballamos aportan e que estes algoritmos deixannos facer cousas, por exemplo, como agrupar terras, como seleccionar as mellores terras ou distribuir os usos no territorio. A ventaxa destas dúas ferramentas é que ademais son compatibles, de forma que podemos incluir a potencialidade dos algoritmos nese visor web noso, mezclando co coñecemento local dos usuarios. A partir de algún grupo operativo fíxose un plan piloto nas zonas de Ribadeo, de Terrachá e de Terras da Mariñas, onde aplicamos este algoritmo de permutas. Estas permutas son permutas en bloque, ou seja, varios usuarios se poñen de acordo e cambian todas as súas parcelas entre sí. Inicialmente, o Sistema de Información Territorial daba servicio máis no ámbito dos sistemas de información xeográfica, que por aquelas épocas era unha tecnoloxía emerxente, incluso coa distribución de licencias e tamén daba formación, dá servicio no ámbito das tecnoloxías xeoespaciais, pero atendendo a unha demanda xa máis especializada no ámbito dos PPGs, dos sistemas de información xeográfica participativos e tamén incluso no deseño de sistemas de axuda á decisión espacial que lle permite aos técnicos, sobre todo, mellorar as decisións que toman en canto á xestión e á planificación territorial.